para celebrar o carnaval no IES de Becerreá. Bueno, haberá disfraces en compás individual. A ver, este é o xurado, está de profesor Fernando de Sociales, de alumnos Hugo, Josito e Mar de cuarto de ESO. Bueno, o grupo de cuarto non o puntuarán os alumnos e os profesores tampouco puntuará Fernando. Empezamos coa comparsa das alumnas de terceiro de ESO, as roqueras. Vota y vota. No hay nada. No hay nada, Pensé mejor. Pensé mejor, Tahu itu rumah itu. Kamu kalau, pada mamista. Bueno, yuk, sebentar dong. Baru cuma kau itu. Aturan. Mar satu mar. No, dan di kamar dos kun. Kan kau anu jauh mai. Los cristianos nos reunimos en la mesa de Dios. Decidimos organizar un concurso sobre exposición cun cuestionario sobre o que había que investigar nos 40 panéis sobre estas festas singulares. Elaboramos as preguntas logo de ler e pasarles os cursos da ESO para que participen. Logo de recibidos os cuestionarios estivemos correxindo durante varios días. Agora procedemos á entrega de premios. Dividímonos en dúas categorías. Un premio para o primeiro ciclo, primeiro e segundo da ESO, e outro para o segundo ciclo, terceiro e cuarto da ESO. E os premiados son: no primer ciclo, Samara Rodríguez Poi, de segundo da ESO.
No segundo ciclo, Celia Pardo Calderón, de terceiro da ESO. Todos os da ESO, a exposición que estivo aquí cedida polo Museo Provincial. Nesa exposición recollíase unha importante parte da tradición cultural da provincia de Lugo que non se coñece moito, sobre todo dos ritos relacionados co Entroido, que son o Oso de Salcedo no concello do Pobo de Brollón e o Entroido Ribeirao de Chantada. Moitos vistes nas preguntas que teñades que responder canto pesaba o pucho do volante no Entroido Ribeirao, cantas campaíñas levaban colgadas, vistes fotos deles, algún vistes vídeos. E hoxe temos a enorme fortuna de que por vontade propia, sabendo que estaba aquí a exposición, decidiron vir desde Chantada 3 personaxes do Entroido Ribeirao que agora van a entrar. Son 2 volantes e un peliqueiro, os que lles temos que dar un forte aplauso por vir desde Chantada hasta aquí, hasta de Ferrer. Moi ben, moitísimas gracias. Bueno, ante todo, bons días a todos. Gracias por o recibimento que tuvemos aquí. Bueno, ante todo, virei aquí, aparte de que tuveste esa exposición todo aquí, o noso amigo Toño, máis veciño, querías arriesgar a ir solo poder presentar o que era o Entroido. Entonces decidimos que, aparte de metelo el no apuro de tocar por primeira vez, me parece que ademais as campaniñas e vestirse de volante, que nada mellor que facerlle un acompañamento. E por eso estamos aquí. Non sei que máis dicirvos, sencillamente que nós somos unha parroquia pequeniña en Santiago de Arriba, son moi poquinhos veciños. Ao longo do ano penso que hai sobre 20 veciños que viven en toda a parroquia. No tema do Entroido está toda a xente que está desplazada afora, pois desplázase para disfrutar do Entroido e axudarnos. Costosísimo, como decía o meu amigo Antón, poder manterlo, moito traballo, moitas horas, pero bueno, temos o orgullo de que, a ser de unha parroquia pequena, empezamos con 2 ou 3 volantes, hoxe en día grandes non podemos por o tema de material, que as campaíñas son moi antiguas, non se fabrican, entonces temos que axeitarnos a 3 volantes grandes, pero sí que de pequenos temos unha canteira moi boa, e normalmente os domingos, desde que te viños de 9 meses para arriba, pois están desfilando sobre 20, o sea que a canteira témola asegurada. E bueno, un placer estar aquí con vos, e bueno, que estades convidados a Santiago de Arriba a disfrutar do Entroido cando queirades o despendidos allí.
Y con xurado, aí. Gracias. En segundo lugar, María, de terceiro de ESO.